Bueno, boa tarde. Imos a comezar. Eu non tiña pensado en intervir, pero, bueno, por suxerencia de Xesús Alonso Montero, a quen... É a editora. Digo, bueno, pois pues vou facer unha pequena introducción. Para mí un honor, que unha honra que hoxe nos poida acompañar o profesor Alonso Montero, a quen coñecín hoxe de cara, porque xa sabía de él, pero hoxe puse cara él a mí. Solamente comentarvos pois que estou satisfeitísima de ter a luz no catálogo da editorial. Sempre digo o mesmo, cando lín Abril, que foi a primeira obra que publicou Belagua dela, quedeume tan sorprendida de que aquel libro, aquel manuscrito que estaba lendo eu, non estivese publicado, que dicen, teño que chamala xa para pechar, para dicirle que me interesa, porque fascinoume. Descubrín unha escritora tremendamente sensible, tremendamente comprometida, como sabedes, que na coñecedes. Descubrín unha escritora que non ten o galego como lingua materna, pero que ten un coñecemento e un do idioma, un rexistro, un control de unha riqueza de vocabulario, de expresións tremenda, que a súa literatura, que os seus escritos se san verdadeiramente pois, potentes, literarios, non escribe de calquera forma. Mas si comentamos tamén os puntos de vista que utiliza, as estruturas que fai, e que fan da súa escrita, pois novelas potentes, fáciles de ler, apasionadas ou apasionantes. A novela que os presentamos, O encaixe de Bruxelas, é unha novela das que se chaman de autoficción. Luz aí non esconde que sexa ela a protagonista, encarnada en unha muller que se chama Clara, que vai traballar a Bruxelas. Penso que é outra forma, outra novela na que ela se destapa, se desnuda, menos do que o fixo nalgúna outra versión da novela, porque creo que tivo que pulir moito, pero, bueno, divertida, hai pasaxes que son tremendamente divertidos, quen coñezades a Luz, quen hayáis tratado a Luz, veredes, a veredes seguro, en no que escribe, reír con ela chorar. Chorar tamén. Bueno, unha novela moi emotiva, moi auténtica e moi sincera e moi, penso que auténtica, ¿no? Seria, comprometida. E nada, quero deixarvos con Xesús Alonso Montero, que él sí leu a novela con atención, ten seguramente moitísimo, moitísimo que dicir e que suxerir. Bueno. E moitísimas grazas por acompañarnos, eu sei que é unha honra de verdade. Moi ben. Boas tardes. Bueno, hoxe, quen nos convoca aquí é a novela, tal como dixo Edurne, a editora, O encaixe de Bruxelas, novela editada non hai moitos meses, en outubro do ano 2022, que se pensaba presentar aquí, nesta mesma tribuna, hai xusto 15 días, pero por circunstancias alleas a editora, a autora e o presentador, bueno, decidimos facer a presentación hoxe, aínda que nos suxeriran por parte de Maribel e de Gonzalo os libreiros
que, bueno, estas datas xa non son moi boas. De todos modos, aquí hai moito público, e sobre todo público selecto, era o que eu lle dicía a Luz, que acaba de chegar, case coa lingua fora, ela, e Tiziana, unha das súas fillas, de Lugo. Tiziana ven desde Ribadeu, que queda bastante máis lonxe, de Ribadeu a Inglaterra xa non hai moitas millas, polo tanto, están máis cerca os de Ribadeu de Inglaterra que de Vigo. Teño o convencemento de que unha boa parte das persoas que hoxe asisten a este acto non teñen moita información sobre Luz da Riba, e polo tanto eu como presentador debo ter en conta esa circunstancia. Creo que algo dixo Edurne: Luz da Riba naceu en Montevideo, é filla de emigrantes, un emigrante galego e un emigrante asturiana. Naceu no ano 54, é unha das poucas persoas que pon na lapela dos libros, unha das poucas mulleres que pon a idade de nacemento, porque moitas veces, para saber a idade que teñen algunhas escritoras, teño que acudir a sabios, moito máis sabios que a min, naturalmente, porque as mulleres teñen esa tendencia a ocultar. Eu creo que o verdadeiro feminismo tamén debería plantearse isto. Non ten os anos que ten, e si non estou trabucado, neste momento Luz ten 69 anos. 69 anos, ela está, non digo no gran momento da súa creación, eu diría que está no fulgor da súa creación. Algúnas das novelas ás que fixo referencia Edurne eu non as coñezo, non son exactamente un especialista na súa narrativa, aínda que a coñezo desde hai moito tempo, e coñezoa sobre todo por facetas que en principio non teñen moito que ver coa literatura que hoxe nos convoca aquí. Seguramente algúns de vós que non lestedes nunca unha novela de Luz da Riba, recordaredes, se líades a prensa da época, que houve unha historia de Galicia, na historia contemporánea de Galicia, en Lugo, un acontecemento verdadeiramente fabuloso. Todos sabedes o que é a muralla de Lugo, e todos sabedes que quizáis é a muralla mellor conservada do Imperio Romano, e foi así hasta que chegou Luz, porque Luz logrou empapelar con 650.000 libros a muralla de Lugo, unha parte da muralla de Lugo. Eu non sei por que, acababa de coñecer a Luz, estiven naquele acontecemento, e realmente aínda hoxe me pregunto que hai que ter na cabeza para idear un acontecemento destas características. Pero bueno, logo fun sabendo máis cousas sobre Luz, incluso eu, que moi poucas veces teño escrito sobre pintores ou escultores, cheguei a escribir un artigo que se publicou no periódico de Lugo, El Progreso, co gallo dunha exposición de cadros de Luz. Luz contou moi ben nun capítulo preliminar da novela que hoxe vamos presentar. Luz, que naceu en Montevideo, no ano 70 pasa coa súa familia a Buenos Aires. En Buenos Aires estuda filosofía e letras, e tamén estudia arte. Encontrase naturalmente que naquela capital, na capital argentina, estamos en momentos moi duros, os da dictadura, e resulta que filla de emigrantes, emigrante ela mesmo de Montevideo a Buenos Aires, ou seja, de Uruguai a Argentina, vaise atopando coa dictadura sempre que dan un paso. Filla dun pai máis ou menos anarquista, figura que aparece en bastantes páxinas da novela que hoxe vamos presentar, pois este pai
tamén ten bastante que ver con algunhas páxinas do libro, porque o tema da Guerra Civil non podía ser eludido tal como concibe o relato que hoxe presentamos aquí. En todo caso, se eu tivese que definir a vocación primordial de Luz, penso que o seu compromiso como artista, aínda máis que coa literatura, está coas artes plásticas. De feito, estudou artes plásticas nunha famosa institución de Buenos Aires naqueles anos, e as artes plásticas desde moi nova se dedica, fai exposicións en Buenos Aires pouco despois de chegar ali no ano 1970, e a primeira imaxen, para min non definitiva, pero unha imaxe relevante sempre que teño algún tipo de relación con Luz, é a dunha artista plástica. E de feito, aquela aventura ou aquel acontecemento ou aquel suceso en principio tan extraño, tan curioso como foi dos 650 libros que rodearon a muralla de Lugo, está na liña dunha muller que está de cheo nas artes plásticas, e ali quería facer unha especie de mural post-romano, para que, bueno, a xente meditara sobre o feito da muralla, pero sobre todo sobre o feito do libro, o feito da lectura. Todo isto vai ter moita presencia na súa literatura, especialmente na novela que hoxe se presenta aquí. Si ela mo permite, tengo que permitir, porque eu estou disposto a decilo, tengo que permitir porque non sabo que vou decir. Eu non sei se é unha novela. É certo que a editorial, e supoño que Amanda Edurne algo ten que ver nos textos que se escriben na contracuberta dun libro ou na lapela dun libro, aquí chamase novela autobiográfica. E ela vai me permitir, e tamén a editora, que eu sexa un pouquiño crítico con esa clasificación. Non sei exactamente se é unha novela autobiográfica. Que é un libro autobiográfico, iso é claro, claro, desde a primeira sílaba do libro hasta o final. Pero eu non sei se é unha novela autobiográfica. Bueno, pero teremos ocasión de volver a esta especie de dúbida que suscita en min o feito de que nas noticias que se dan no libro sobre él se fale dunha novela autobiográfica. En todo caso, non teño inconveniente de vez en cando en decir que é unha novela autobiográfica. En efecto, Clara, a protagonista e a autora na ficción do libro, Clara está contando a súa vida desde a infancia, desde a adolescencia, desde a mocidade, hasta que xa realmente na madurez da súa vida fai a viaxe esa tan importante que dá lugar a un libro que se titula O encaixe de Bruxelas. Non sabemos si chegou a encaixar. Eso é unha dúbida que queda incluso despois de ler con atención a novela que hoxe nos convoca. Pero titúlase O encaixe de Bruxelas, que desde logo é un título un pouco intrigante, pero non sei, Edurne, se é un título comercial. Non sei se é un título comercial, porque os títulos, sin faltar a verdade do texto, naturalmente, que iso é o principal, os títulos, de alguna maneira, teñen que orientar ao lector. O primeiro que ve o lector, cando, eu que sei, onte a tarde alguén paseaba por aquí e se parou diante do escaparate de Cartabón, o primeiro que ve o lector, incluso antes do nome do autor, neste caso da autora, é o título. E cantas veces temos folleado un libro
e mesmo adquirido un libro porque o título chamounos a atención. Logo resulta que podemos sufrir unha decepción, pero con frecuencia o título animamos. A min o encaixe de Bruxelas non me gusta moito, aínda que, bueno, Bruxelas é moi importante, no 90% a novela está situada aí. Esta novela autobiográfica está contada por Clara, que é trasunto de Luz da Riba, e está contada a súa nai. A nai, polos datos que teño, cando se inicia a novela, estaba xa prácticamente moribunda, polo tanto, a partir do segundo, do terceiro ou do cuarto capítulo, a nai xa falecera, pero non hai ningunha razón para que a filla non dialogue coa nai, para que a filla non interpele a nai, para que a filla non lle vaya comunicando a nai o que está facendo, os proxectos que ten, é dicir, como vai a súa vida. E é curioso, perdón, non é a palabra non é curioso, é moi importante este tono confidencial, porque a nai é citada centos de veces ao longo das casi 400 páxinas do libro, pero é citada de tal maneira que a vemos viva. Vamos descubrindo o seu carácter, vamos descubrindo a súa relación coa súa filla, precisamente con este diálogo en que ela, a nai, non fala, nunca fala, pero pola maneira de interpelala a filla, a escritora Clara Luz da Riba, quen queiran, nos vamos sabendo algo do carácter da nai. Así que esta conversa imaginaria coa nai, creo que é xa o primeiro gran acerto do libro que hoxe nos convoca aquí. Por certo, a nai como vocativo aparece decenas e decenas e decenas de veces, pero hai algún que outro vocativo que lle dá contemporaneidade ao libro. Por exemplo, hai un momento en que, cando ninguén o espera, de súpeto a escritora di: querida Ana Miranda. Ela está en Bruxelas e daquela era diputada en Bruxelas por Galicia, Ana Miranda, que creo que aínda vive ali, e non sei se neste momento, é diputada. Polo tanto, estamos ante un libro moi vivo, ante un libro moi humano, ante un libro que forzosamente empezamos a ler e non hai ningunha razón que nos convide a non continuar lendo. E cando un fai libros deste tipo, evidentemente ten como mínimo talento narrativo, porque hai libros moi sesudos, hai libros moi doutos, hai libros moi sabios, mesmo dentro da literatura de creación, pero que non sempre animan a que lle roubemos ao sono unhas horas para saber o que vai pasar no seguinte capítulo e logo no seguinte, do seguinte, etcétera, etcétera, etcétera. Isto témolo nos primeiros capítulos do libro O encaixe de Bruxelas moi claramente. Como hai dous ou tres minutos lancei a pequena dúbida de que non é unha novela autobiográfica, ou en todo caso é tamén outra cousa, eu diría que é un libro memorialístico. É un libro memorialístico que non alleo á novela, non alleo aos esquemas narrativos, é moito máis memorialístico que novelesco. E isto terei ocasión de demostralo ou polo menos de amosalo dentro duns minutos. Libro memorialístico, pois, hasta me gustaría chamalo relato memorialístico. Cal é o universo ideolóxico no que se sustenta o relato? Ou, se isto é moi ambicioso,
cal é o universo ideolóxico presente no relato? Bueno, o universo ideolóxico, algúns de vós xa o sospeitades polas poucas noticias que deu tanto da autora como do libro Edurne, a editora da novela. Pero para que se poñan en situación, eu creo que bastaría con leer tres ou catro breves textos, empezando pola dedicatoria. Os profesores pedantes de literatura a unha dedicatoria chamanlle un paratexto. Pero bueno, os paratextos, cando un lle dedica unha novela a alguén, ou un poema, ou unha obra de teatro, ou un ensayo, ou un artigo, por algo será. Algo terá que ver co autor desa novela, dese ensayo, a persoa a quen se lle dedica ese texto. E a dedicatoria leo a completa, aínda que invito a todos a que reparen sobre todo no final. A dona Elena Villar Janeiro, por todo, que me fai gracia isto de dona, pero bueno. A memoria dos meus amados amigos Paco Pestana e Fátima Fortea. Na miña infinita ignorancia non sei quen é Fátima Fortea. Dita que eu sei moito, sí, da Virxen de Fátima. Un artista que bueno, susto morrer, pero claro, coñecín moito e admirei moito a Paco Pestana, claro, e sentín moito a morte dela, claro, e cousa de dous ou de tres anos. E era un artista co que supoño que terías un diálogo moi fluido. Totalmente. Porque Paco Pestana era un home deste mundo, era un home moi moderno, era un home moi atractivo. Extraordinario. E o final da dedicatoria, en recordo de todas as vítimas deste sistema inhumano que prescinde das persoas. Bueno, o sistema, dito con outras palabras, é o sistema capitalista, que ás veces ela, para que o persoal non se espavente, fala do capitalismo non elegante. Pero, de feito, o libro é unha diatriba constante contra o capitalismo, contra o non elegante e contra o elegante. Si é que hai capitalismo, sí, que hai elegante. Eu, como fun profesor de gramática, non sei como se pode xuntar capitalismo e elegante. Iso é unha contradictio in terminis, dito en latín, que así entendémonos mellor. Tamén conviña que lean ou que ollan. Hai 15 días no Faro de Vigo fixéronlle unha entrevista a Luz de Arriba, pensando que o acto ia ser hai dúas semanas. Bueno, o xornalista, que non sei se era home ou muller, non, muller. Era unha muller, M. González, será María González. A xornalista, bueno, co criterio que teñen os xornalistas para destacar o que ela considera que é o miolo da entrevista e, polo tanto, da personalidade da novelista que acaba de entrevistar, puxo como titular "O sistema no que vivimos, palabras de Luz, empuxa as persoas a situacións desesperadas". Na páxina 9 do libro, que aínda non é a novela, é precisamente esa nota, sí, autobiográfica da autora, na páxina 9 do libro, a autora pronúnciase nestes termos, e aínda que algúns dos datos que nos ofrece nesta información non son moi relevantes para o que eu quero explicar, pero vou ler esa nota completa. Nacín en Montevideo, filla da diáspora galega e asturiana.
Meus pais emigraron varias veces a Bos Aires e, na definitiva, eu tiña 15 anos. Alí aprendín a exaxerar o uso do igrego. Namorei, tiven amizades inesquecíveis, compañeiros que me acompañarán sempre e tres fillas. Unha delas, Tiziana, está aquí, que, por certo, é autora dun cómic extraordinario que tería que ser reeditado centos de veces. Pero bueno, o mundo editorial é como é. Manita. Ali aprendín... Estudei Belas Artes e Filosofía e Letras. Formei parte dunha gloriosa xeración que o deu todo por cambiar este mundo. Unha xeración decimada. Non mudamos o mundo, mas teño o pequeno orgullo de afirmar que o mundo non me mudou. Polo tanto, aínda que este non é exactamente o primeiro capítulo da novela, non pertence á novela, paga a pena ler esta nota introductoria de 4 páxinas, porque, ben, a autora, antes decíase que a autora é tan sincera, tan auténtica, que se desnuda, con perdón Edurne, en galego dícese íspese, espirse. Sí. Pois ben, eu creo que nestas 8 liñas que acabo de ler está unha boa parte do carácter e da biografía de quen nos ofrece o libro que hoxe presentamos. Como se fose pouco, na páxina 344, xa a punto de concluir o libro, Clara, que é Luz de Arriba, nunha circunstancia que non sei moi ben cal é, di: desde nena obsesionoume a idea de xustiza. Polo tanto, o universo ideolóxico que se presenta no relato é o que vostedes poden deducir a partir das declaracións que eu acabo de ler, tanto das extraídas do libro como unha emitida ou proferida diante dunha xornalista non hai en moitos días. E, en efecto, o libro é un libro que respira, que transpira anticapitalismo, porque a protagonista do relato, e a protagonista do relato é un ser humano que está agora a poucos centímetros de min, a miña esquerda, eu creo que é de extrema esquerda. Sí. Sí. E que, bueno, aínda que se chama Clara, e probablemente, como sucede sempre na literatura, hai sempre elementos que non coinciden exactamente coa realidade, porque a literatura non é unha fotografía da realidade, a literatura é unha revelación da realidade, e polo tanto o literato, cando inventa, é certo que non fai fotografía da realidade, pero seguramente está introducíndonos no cerne da realidade con máis riqueza que se fixese un retrato rigurosamente fiel. O libro, pois, está escrito desde as coordenadas do anticapitalismo e, sobre todo, desde as coordenadas de quen está profundamente convencida de que unha das tarefas importantes que ten hoxe a humanidade é a loita contra a violencia machista. E digo da humanidade porque realmente as primeiras protagonistas son e deben ser as mulleres, pero eu creo que a loita contra todo tipo de violencia, non digamos contra unha violencia destas características, pois debe ser unha loita de todos os seres humanos polo feito de seren seres humanos. Que estean máis interpeladas as mulleres para encabezar a loita,
para presidir a loita, para incentivar a loita, bueno, esa é outra cuestión. Despois disto, naturalmente, quen a partir de agora lea a novela de Luz de Arriba sabe cal é o universo ideolóxico no que van aparecer as casi 400 páxinas do libro. Insisto moito no das 400, porque a novela en principio tiña 600. Este é un dato tamén que eu quero ter en conta para, en certo modo, facer ver que máis que novela autobiográfica, o libro é outra cousa. E que sexa outra cousa non quere decir que sexa inferior, é que é simplemente outra cousa ou un xénero literario que non encaixa totalmente no que entendemos habitualmente por novela autobiográfica. Edurne fixo referencia ao feito de que Luz, que non naceu en Galicia, que non ten como lingua materna Galicia, utiliza, noutros libros, pero neste tamén, utiliza o galego. Bueno, eu faríalle tamén unha pequena matización a Edurne. Nacer en Galicia non significa ter como lingua materna o galego. Sei, non. Sí. Hai moito tempo, a lingua materna de Rosalía de Castro era o castelán, e a do seu home Manuel Murguía, e a de Pondal, Don Francisco Fernández del Riego, que morreu hai poucos anos, e a quen se dedica neste ano o Día das Letras Galegas, falaba coa súa muller, que era dunha aldea do Barco de Valdeorras, falaba en castelán. Por lo tanto, no Vigo da Rúa do Príncipe, a lingua materna da xente que naceu na Rúa do Príncipe era o castelán. Os que naceron en Matamá ou na Sobreira, daquela falaban o galego. Falaban o galego a seu pesar, porque querían falar o castelán. Non o digo eu, dixo o castelao. Castelao dixo, en Galicia falan o castelán os señoritos e todos aqueles que queren ser señoritos. Por lo tanto, Luz aprende o galego, bueno, movéndose en ámbitos intelectuais donde falan o galego. E demais, donde falan un galego, polo que fun advertindo e teño moitos subliñados, un galego en que eses falantes emiten signos que eles consideran radicais. Esa é a razón pola que Clara ou Luz de Arriba, non sei quen é responsable, nunca di Galicia, di Galiza. Pero eso venlle a Luz ou a Clara, non o sei. Vos dirimide a cuestión. Venlle de alguén. Si te moveras en ámbitos en que estuveran os meus amigos, xente que de alguna maneira foron alumnos meus, poñerías Galicia. Pero ti debes de moverte en Lugo, que é unha cidade moi clásica, unha cidade romana, debes de moverte pois por outras Galizas. Pero isto tamén concorde co que eu antes decía, coa radicalidade dela, porque percíbese en Galicia, por algunha xente, non por min, pero eu probablemente estou equivocado, nin eu nin o Papa somos infalibles. Por lo tanto, eu probablemente estou equivocado, pero bueno, a xente ten a idea de que os que din Galiza e os que non din España chamanlle Estado Español, para non chamar de España, que eses son máis radicais. Bueno, eu creo que hai que ser radicais chamándolle as cousas polo seu nome. A mesa chamase mesa, España chamase España, non se chama Estado Español. Estado Español é un conxunto de oficinas, é un conxunto de institucións. Bueno, pero todo isto eu estou aportando nas miñas palabras para que se vexa que nesa liña está. É dicir, Luz está na radicalidade. A radicalidade é encomiable, porque radical
ven do latín da palabra raíz. O radical non é o extremista, non? Eu, por exemplo, non gusto dos extremistas, pero sí gusto dos radicais. Incluso cando algunha vez anecdóticamente se equivocan, como no caso de Galiza. Gusto dos radicais porque radical é o que vai á raíz das cousas. Por lo tanto, ir á raíz das cousas ou intentar ir á raíz das cousas, claro que eso é moi importante. Ese é o radical. O que vai á raíz das cousas, home, sabe que hai ricos e pobres, sabe que hai desigualdades, etc., etc. É dicir, a dereita que non vai á raíz das cousas, fala doutras cousas, evidentemente. O galego de Luz, eu non tive ocasión de falar con ela, porque cando eu cheguei, 5 minutos despois chegaba ela, e non tivemos máis ocasión que de saudarmos. Pero a primeira pregunta que me fixen, cando hai un mes ou case un mes, leín os primeiros capítulos do libro, é quen lle axudaría a escribir en galego? E isto non é negativo, porque un señor chamado Federico García Lorca está na historia da literatura galega por uns poemas, que escribiu gracias, sobre todo, para os 5 poemas últimos, non para o primeiro, a axuda dun estudante galego que se chamaba Ernesto Guerra da Cal. Sí. Por lo tanto, a axuda, lonxe de cuestionar a túa autenticidade literaria, ennobrécea. E eu supoño que, se non me imagino, que non haxa axuda na elaboración lingüística e literaria deste libro. Ademais, ás veces, hai un galego que podía ser modelo escolar en calquera clase, universitaria ou non universitaria. Certamente, non creo que unha persoa das túas características sen axuda fose capaz de facer isto. Polo tanto, o esforzo que está facendo esta narradora alófona, alófono é un termo que xa frecuente en Galicia desde o ano 93, en que se fixo o primeiro congreso de poetas alófonos en Galicia. Poeta alófono foi Lorca, ou foi o catalán Carles Riba, ou, bueno, e algúns outros, algún norteamericano, algún portugués, etc., etc., que non tendo como lingua familiar nin materna o galego, escribiron en galego. Estamos, pois, ante unha prosista alófona que, como Lorca, tivo asesores, e mellores asesores cos de Lorca, porque nos 6 poemas galegos de Lorca hai deficiencias tan grandes, que máis que deficiencias son eivas. O libro que hoxe presentamos é un libro de esforzo, en primeiro lugar de esforzo lingüístico extraordinario. Eu recoñezo, Luz ou Clara ou como te chames, sí, que xa me perdo, que leendo páxinas e páxinas e páxinas e páxinas que están escritas desde dentro, aínda que che axudasen mans alleas, están escritas desde dentro, que como hai que escribir. Por lo tanto, estamos ante unha prosa verdadeiramente auténtica. É unha novela. Bueno, as novelas teñen protagonistas. A protagonista é Clara. E se houvese que mencionar unha antagonista, esa é Antonieta. É Antonieta. De feito, a novela é tamén, como sería agora, unha novela coral. Aparece moita xente, a cantidade de xente que hai alrededor de Luz cando ela está como comisaria de exposicións artísticas en Bruxelas ao servizo da tal
da tal Antonieta é moita xente moi distinta, empregados, obreiros, traballadores, outros artistas, plutócratas, etc. Unha novela coral, pero ningún destes personaxes ten un perfil moi acentuado. Antonieta, que tamén se chama María Antonieta, algunhas veces é un personaxe literariamente fascinante, moralmente execrable, pero menos execrable quizáis do que ti pensas, porque aínda que ti nun momento dado, ao final da novela, cando che din que ela ía con moita ilusión á casa dun magnate e ali non a recibiron como ela pensaba, porque ela era unha ricachona que a recibían moi ben xusto polo diñeiro que tiña, pois nese momento tedlle un pouco de lástima. E iso quere decir que o teu corazón, ou o declara, non o sei, é un corazón bondadoso. Bondadoso, porque as que che fixo Antonieta a ti, as que lle fixo a Clara, non é para ter ese pequeno lóstrego de bondade cando ela leva un sofoco que non ten nada que ver nin coa súa integridade física, nin co seu capital, nin coa morte dun fillo ou coa enfermedade dun fillo, non, simplemente que non foi recibida como hasta agora a recibían. Antonieta, eu creo, Luz, que máis que malvada, é unha muller que facía maldades, pero un pode facer maldades e non ser de condición malvada. Ela era de condición rica nun mundo en que todo está permitido, nun mundo que de feito ten a estrutura moral da mafia. Tal cual. E a palabra é frecuente en moitas páxinas, sobre todo do final do teu libro. E polo tanto, como moita xente que vemos na televisión, que anda por aí, que van a mítines, etc., son xente que, como dicía un tío meu na aldea, falan de fartos. Si, falan de fartos e que porque teñen moito, porque teñen poder, porque teñen grandes amigos, porque nunca parece que van ter problemas, etc., que todo está permitido. O asombroso é que non lle sacache todo o celme que deberías, o feito de que ti, que vas defendendo a túa dignidade como podes, a dignidade dos pobres, porque ela e a súa familia vanse de Uruguai a Argentina para sobrevivir. Logo, para sobrevivir, vense a Europa, concretamente a Galicia, e para sobrevivir vais a Bélxica, a Bruxelas. Pero disposta naturalmente a traballar incluso para esa rica, pero con esa rica un pode manter a dignidade. Este estás mantendo a dignidade e o primeiro que faz, que eu non sei se alguén ten reparado, non sei se Edurne reparou, é que ti nunca tratas a túa xefa de vostede. Atúala, como se di en galego. Atuar significa en galego tratar de ti. E aí hai xa un comenzo de drama para cando volvas a escribir a novela. Porque esta novela hai que volverla a escribir. Sí, vale. Sí. Suspendida. Sí. Pero ela non se alporiza, porque ela o que quere que lle fagan caso. Ela o que quere que ninguén a denuncie, se alguén a denuncie, que se ande con cuidado, porque o día que morre aquel obreiro, ben sabemos o que pasa, e todo se oculta. Polo tanto, para que vai entrar en polémica contigo polo feito de que a trates de ti? Ela trátate de vostede. Conseguiches eso. Polo tanto, ti levabas moi ergueita a bandeira da dignidade. Ese é un capítulo fermosísimo. Si, ten que ver coa dignidade. Ti non dis que ten que ver coa dignidade, pero é a dignidade a que está aí en todo momento. Ben, cando eu poñía algo en dúbida,
que fose unha novela autobiográfica, eu estaba pensando nunha novela ensaística. De feito, este libro, se algún día encontra un editor pouco convencional, nunha traducción, nunha traducción ao italiano ou ao francés, pois poden decir ensayo novelesco, porque é un ensayo de casi 400 páxinas. É un ensayo sobre os temas que aquí se dixeron, o tema da xustiza, o tema do capitalismo, o tema da violencia machista, o tema das mafias, o tema da estrutura social e moral en que se vive nesa Bruxelas, desde donde se goberna unha parte do mundo, e donde, bueno, hai de pronto capítulos da existencia desa cidade que realmente son noxentos, pero que non son extraños á estrutura social onde ese capítulo está insertado. Por iso, durante páxinas e páxinas e páxinas, Clara fala dos temas que eu tratei de esbozar hai uns minutos, os temas que teñen que ver co universo intelectual, da violencia machista, do feminismo, da defensa da dignidade, da defensa da xustiza, de ir contra as igualdades, etc., etc., etc. Pero eu digo, Clara, ahora xa non Luz, Clara, ademais de ter esta postura ante a vida, Clara supoño que tomaba café, tería amigos, tería amores, tería fillos, tería familia, e se non aparece a familia, os amores, os fillos, etc., o libro deshumanizas un pouco, o libro é un ensayo, o libro aí non é unha novela. Vou tratar de explicarme. O libro non é unha novela porque a novela está exixindo sempre a presencia da vida, a presencia da vida. Por lo tanto, nos capítulos que para min son máis fascinantes, os capítulos onde aparece a malvada Antonieta, bueno, neses capítulos, o teu diálogo, vamos a chamar de diálogo, o teu debate, a túa controversia, os teus encontros, os teus desencontros, os teus encontronazos con Antonieta, están desde a perspectiva do feminismo, do capitalismo, do anticapitalismo, da igualdade, pero ti resulta que, como dís nun momento dado, dillo a túa nai, a túa filla, nunca tivo moita sorte ou acerto nas eleccións amorosas. Pero iso tiña que verse na novela, porque non se trata só de enfrentarse a Antonieta, hai que enfrentarse a Antonieta desde a propia vida, que deixa unha casa, etc. A periodista que te entrevistou no Faro dixéchelle algo que a min iluminoume, que tiveches que reducir a novela en 200 páxinas. De 600 pasaron a 400 ou casi 400. E por que é reducible? É reducible porque fundamentalmente, e isto non descalifica o libro, simplemente sitúao nun ámbito xenérico que non é o da novela. O libro é un libro de ensayo, é un ensayo sobre os temas máis interesantes que hai neste momento, os temas que preocupan á xente de ben, os temas que preocupan á xente que se sitúa neso que se chama a causa progresista, etc., etc., etc. Naturalmente, se agora lle cortamos a unha novela de Galdós 200 páxinas, estropeamos a novela. Ti non estropeaste o teu libro, porque no fondo non era unha novela, é un ensayo.
Así pois, algún día meditarás sobre a familia, sobre os amores, sobre as amizades, enfrontaraste desde esa perspectiva tamén coa antagonista, con Antonieta, e escribirás quizáis un libro de 200 páxinas que sexa unha novela autobiográfica. Pero en todo caso, o esforzo intelectual, o esforzo literario, o esforzo estilístico, o esforzo literario e estilístico tamén en galego con axuda ou sen axuda é unha das cousas que me asombrou desde os primeiros capítulos do libro que hoxe presentamos aquí. Por lo tanto, se algún día, eu non sei se estarei vivo, pero se algún día decides facer unha novela deste ensayo en parte novelesco, eu creo que farás unha gran novela, non superior ao ensayo, pero será unha novela, a novela autobiográfica de Clara Darriba. Moitas gracias. Bueno, pois... Ora podes levar a contraria totalmente. Sí, vou te levar a contraria. De feito, estamos levándonos a contraria dende hai 25 anos. O sea, que non vai... Sí. Jesús. Con mi madre me meto yo, no tú. Bueno, nada, o primeiro, moitas grazas por estardes aquí, a todos e a todas. Non sei se hai moitos todos, pero algún todo haberá, e aquí... Ter a este señor é máis que un privilexio, é un luxo, é unha alegría absoluta, que estea Edurne tamén. E agora empezo a levarle a contrario. Primeiro que vou contar, porque bueno, porque está nas primeiras páxinas, é porque se chamou Encaixe de Bruxelas. É certo que tivemos unha conversa con Edurne, porque é certo que di don Jesús Alonso Montero que o Encaixe de Bruxelas, pois se cadra, non é un título moi comercial, pero Edurne é unha editora que dá liberdade aos autores e ás autoras para que fagan literatura e non comercio, que creo que moitas veces están moi reñidas. E a min me parecía que tiña que ter este título que lle sacamos unha letra, porque era AO, ou seja, O en galego, pero AO Encaixe de Bruxelas, porque así se chamaba unha tenda na 9 de xullo en Buenos Aires, cando eu tiña 3 anos e medio, que cando comeza a novela, atravesaba a 9 de xullo, Jesús, lembras, non? A 9 de xullo enorme para unha nena de 3 anos e medio que viña de Montevideo, unha cidade moitísimo máis pequena, e había unha tendiña ali, unha tenda ben grande, que se chamaba O Encaixe de Bruxelas en castelán, claro, Al Encaje de Bruxelas. Era unha tenda de 2 irmáns belgas, que tiña todo de encaixes, e a mí me fascinaban esas cousas, eu parecía todo eso unha maravilla, e aí, sendo tan pequena, sempre quería parar aí, e ver todo o que había. Entón, lle preguntaba a miña nai por que se chamaba Al Encaje e non El Encaje, que foi o que, ao final, falando con Edurne, quedou El Encaje, non? Porque son franceses, decía mi madre, son franceses, e le falan así, filla, que lle vou facer eu. Entón, por iso, se chama O Encaixe de Bruxelas, porque esta historia que conto, que é unha ficción novelada, porque evidentemente é unha non ficción novelada, perdón, porque todo o que conto é tan fiel como son os meus recordos, que os recordos xa sabedes como son, de fiéis, a veces sí, a veces non, pero é o máis próximo a ser honesta conmigo mesma. Esta historia que transcorre en Bruxelas é unha historia horrorosa. E encaixe, neste caso, quere dicir, pois, trama, quere dicir, ese sistema, porque falamos, sistema,
esas historias negras que levan a xente pois a situacións, como di na entrevista do Faro de Vigo, situacións desesperadas, non? Eu sosteño que é unha novela. E non imaginadevos eu discutindo aquí co mestre Alonso Montero, a verdade é que son moi cara dura, pero sosteño que é unha novela porque a novela contemporánea contempla o que el di, que é a parte ensaística, evidentemente que existe na novela, está totalmente, entra perfectamente na novela contemporánea, e porque a pesar, ou malia que lle saquei 200 páxinas, eu falo da miña familia e da miña historia, Xesús, falo. O que pasa que non me parecía que o meu relato fose o esencial. Eu o que quería contar era unha aberración que ocurrira na capital de Europa, nada menos, onde unha persoa morre, unha persoa inocente, e ninguén quere facerse cargo de nada, absolutamente de nada. Entón eu que estaba ali parva, perdida, facendo algo que en definitiva era un trampantollo, facendo algo que non era o que eu creía que era. Eu dirixía unha fundación de arte latinoamericano, me entero do que pasa e digo, non, isto non, eu non podo quedar así como sin nada cando están facendo isto ca xente. E me meto pois en vericuetos e en laberintos que me costan carísimo, de feito non me pagan nunca o que me teñen que pagar. Vou despois, isto non está, estaba contado en algunha das páxinas que saquei, hai suizos, eu teño que viaxar varias veces a Bruxelas. Hai unha historia que eu lembro de contar, porque foi unha cousa moi impresionante cando chegamos ao Palais de Justice, ou seja, aos tribunais, eu estaba, bueno, absolutamente fatal. Tiña unha abogada que era máis a única que quixo, porque ninguén quería, porque esta xente tiña estas historias por todos lados, e eu tiña esa abogada que viña en zapatillas, en tenis, non? Chegan os 8 abogados desta xente con zapatos italianos, así destes carísimos, e eu dixen, nunca imos gañar isto, aínda que teñamos toda a razón, porque a fiscal evidentemente fixo o seu plantexamento moi ben feito e moi tal, pero nunca imos gañar. E efectivamente, gañamos, pero eles apelaron, e en definitiva, pasaron anos e anos e anos, e nunca lle pagaron nada a ninguén. Entón, esas, bueno, eu quería contar esta historia, non porque fose original, desgrazadamente non é original. Para min sí que o era, porque evidentemente eu nunca me enfrentara a persoas con tan pouca cualidade moral, non tan baixas de absolutamente todo. Pero non é nada, desgrazadamente, no mundo que vivimos cada vez menos, é nada novo, non? Pero que a vida humana que non conta, que non vale, que non importa. Entón, eu sí que penso que unha novela, aínda que acepto e me encanta o que dixeches, e a outra cousa que chegou é que non ten axuda de ninguén. Ela sabe perfectamente que eu levo falando decididamente, apostando polo galego, hai máis dunha década, estudei, leo en galego, falo en galego. É certo que estou nun círculo de Galiza, é certo. Pero, claro, en falando moito con Elena, que algunhas formas que utilizo non lle gustan, Elena Villar, e con Marita Campo, e con xente, pero a min a ninguén lle puxo, porque Edurne sabe ben que cando me obxeta algo, tamén me poño un pouco tal, non? Admito cando sei que ten razón, pero xa que me coñece, Luisa se ri porque que me coñece sabe que é así. Entón, non, isto, para ben ou para mal, é a autoría de Luz de Arriba, que Clara tampouco lle axudou, Entón, pois, basicamente, pois esta historia eu comecei a escribila. Non foi a abril, que foi a primeira novela que Edurne publicou, non foi a primeira que escribín, foi a última. Foi a última dunha serie que despois
ela tamén publicou como Xoguetes para Nenoceos, que escribín, que trouxe un partí, que escribín en galego primeiro, e que despois, como non o publicaban en galego, traducínme eu mesma ao castelán, e foi publicado en castelán. Abril, Xoguetes para Neocegos e un caixa de Bruxelas. Empecé a escribir esta novela cando mi nai estaba, como dixo Xesús, agonizando, morrendo. Entón, eu que falaba moito, mentre estaba en Bruxelas con ela, vía como se ia deteriorando, porque mi nai tiña Alzheimer, entón como cada vez era máis difícil falar con ela, que entendese cousas, víame polo Skype e se asustaba, porque claro, non entendía eso de verme estando tan lonxe. E moitas das cousas, que faz ali, que faz ali, eran as cousas que ela me dicía, non? Entón, pois, bueno, é unha xuntada de cousas, non? Porque falo de moitas cousas da vida, de feito, falo de un... Tampouco quería facer fincapé en min, eso tamén é verdade, pero falo do cúmulo, do que pasou, de moitas historias, do Carioca, en Lugo, que de moitas historias da infancia, de recordos, de tal, que teñen a ver ca violencia, que teñen a ver co mundo salvaxe, que desgraciadamente, desgratadamente, vivimos. Nada máis, eu se queredes preguntar o que sexa, encantada da vida de contar vos cousiñas, o que queirades. Me podes seguir discutindo, Bueno, pues se non hai ninguna pregunta, pois tedes aquí os libros que vos dará Gonzalo e Luz os firmará. Pero seguro que alguén quere preguntar algo, seguro, sí, seguro. Seguro, ¿no? Isabel, ¿no? Luisa, ¿no? Nila, ¿no? Mari, ¿no? Estades todas que non queren preguntar. Rosana, ¿no? Eso decirche que para mí non foi, non era necesario falar de máis que dos teus recordos, non? Encantoume en o encaixe de Bruxelas, al encaje de Bruxelas, encantoume. Cando volvas a escribir esta novela, volverei a lela e volverei a mercala. Grazas. O do título parece me leva un pouco así solamente polo título, pois polo detalle que non sabía cando merquei, como a unha historia de antes, non? Os encaixes que das nosas aboas e tal, non? Que bueno, siga vendo, non? Encaixes de bolillos e tal en Galicia. Entón, de algún xeito sí que te leva que vai ser unha novela de memoria. Entón, a mí me gusta o título, e non sei, se non é comercial, desde logo, bueno, iba a comprar con outro título igual, pero me gusta moito, vamos. E a foto tamén, non? Se montase con... Sí, non? O sea, a foto de... Esta foto que está na capa da novela, do libro, ou como queirades chamalo, son eu e as miñas irmás, cando volvemos dunha viaxe coladas ca miña nai, estivéramos aquí no ano 63, foi un desastre supino, viñamos con meu pai foi baixado a forza en Brasil, estivo detido moitos meses, e como el non conseguía vir para aquí, e aquí era todo moi negro, e non ten nada a ver con unha cuestión racial, por favor, que se entenda, era moi escuro, decidimos volver, miña nai decidí volver, nos colamos
dun barco, que está moi contado isto, porque é unha historia que todas as miñas amigas coñecen moi ben. Cando chegamos ao porto de Montevideo, foi o día anterior, fora o asesinato de Kennedy en Dallas. Entón estaban os medios de prensa, porque non era xa moi normal que neses anos, no 63, houvese xente que, así, digamos, polizontes en barcos, e menos unha muller con tres nenas. Entón estaba a prensa e saímos o día seguinte, teño periódico, saímos na entrada do periódico, ¿no? compartindo co asesinato de Kennedy, nada menos. Entón, esta era unha das fotos que puxeron. Esta foto foi traballada por outra das miñas fillas, Aymara, que traballa con ilustración e todo este tipo de cousas, pero é a foto amarela e bella e tal do periódico. E máis. Se ve o paso do tempo. O paso do tempo, sí. O paso do tempo. Bueno, eu quero dicir unha cousa sobre o título, Xesús, porque cando eu estudaba no instituto, en literatura, había que facer os comentarios de texto. Entre as distintas preguntas que tiñan que responder ese comentario que facía cada alumno, había unha que a mí se me quedou gravada sempre e que hoxe en día eu teño aí e aplico na miña labor editorial. E a pregunta era, o porqué do título? Entón, había que justificar e había que explicar por que ti crees que ese libro titulase como se titula. Entón, o porqué do título? Sempre, cando vi o título, cando li na novela, dicen, aquí está o título, claro, o porqué do título, porque este comercio, o que contou. Contase nas primeiras páxinas. De primeiras páxinas aparece ao encaixe de Bruxelas, exates o porqué do título, con lo que xa a lectura xa vai tamén, pois, quizáis, como distí, ¿no?, con certa reminiscencia do pasado e tal e cual, hai un porqué do título, sí, que se ve, que o lector ve claramente ao inicio, entón, non sei, máis que justificado, me parece. Sí. Non, el dixía que non era comercial, ti dixetes que non era moi comercial. Pode ser. Si dicen comercial, equivoqueime, que non era atractivo. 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 Bueno, pero es... É que non anima a quen pase por diante do escaparate a interesarse por él. Claro, para gustos, pois, cores, non? Pero o que teño claro é que para min é un título moi atractivo. É moi suxerente, ademais. Eu estou totalmente de acordo. A min encantoume. A ver, eu son unha lectora de luz de hai moito tempo, desde toda a xente errante. Exacto. Que nos esquecimos de decilo. ¿Eh? Exactamente. E despois, bueno, pois pues en abril, presentamos a nosa última novela túa no Ateneo. Con Xina. Estivemos no club de lectura con Abril. Sí. Entón, bueno, a min me pareceu precioso. Cando vin o título, en cambio, a min apasionou. Me dixen, que título máis bonito buscou Lucía esta vez. Entón, parabéns. Bueno, pues rematamos aquí, si os parece, ¿vale? Venga, graciñas a todas.